cando hai 200 anos en Vigo non había ni tan sequera imprenta, non había editorial, non había absolutamente nada. Entón, o que me interesa máis a min é que busquei un pouco a idea, por unha parte, da importancia de Vigo na produción da cultura galega. Normalmente temos a idea de Vigo como unha cidade industrial, fundamentalmente no mar, o comercio, o transporte marítimo, as conserveiras, o naval, etc. Pero é importante que poñamos en valor tamén a cultura, feita dende Vigo para toda Galicia, e que aporta non simplemente ou únicamente unha cuestión literaria, sino que a cultura tamén aporta os valores e os principios. Isto creo que é importante que o valoremos tamén por o propio feito de estar en Vigo, na cidade. Os libros, a historia dos libros e a historia da edición varía bastante dende a época da Idade Media á actualidade. Imolo ir vendo pouco a pouco e imolo facendo a carón de libros que se foron publicando en Vigo que teñen a súa relevancia dentro da historia da literatura galega. Tamén é importante que, cando falamos de literatura, normalmente reparamos ou fixamos sobre todo no autor ou autora que realmente é a maior porción do texto ou do libro e do autor ou da autora. Pero é importante que valoremos tamén que ten que haber un impresor, que ten que haber un editor, que ten que haber un corrector. No seu tempo había outro tipo de oficios que favorecían a publicación do libro. Todo isto imos explicando pouco a pouco a través de os textos e de exemplos que se van ir poñendo. E esta imaxe aquí, non sei se mirades que ven e sabedes identificar este sitio, só a vos. Non vos só? E a praza onde está a xente aí de banquete e de festa é onde está hoxe o Concello de Vigo. Ese gran edificio tan representativo, o que se chamaba o Campo de Granada, e de feito se ides ali ao Concello de Vigo, por a entrada do parking que hai debaixo da ponte, ali no Concello, ali pon rúa Campo de Granada. Este era o Campo de Granada. Bueno, unha foto de finais do século XIX, simplemente para recrear un pouco a época en que Vigo adquire xa unha actividade editorial importante e moi notable na historia da literatura e do mundo das editoriais. O inicio da literatura é a lírica medieval galega, lírica galego-portuguesa, como querades chamar. Xa sabedes, a Idade Media, época de esplendor da literatura galega, tamén de esplendor da economía e do poder político e religioso de Galicia, Santiago de Compostela como capital da peregrinaxe, etc. Entón, este poder, esta época, que aparecen tamén as linguas romances, o galego entre elas, comezan a edición de libros. De acordo? Nesta imaxe que tedes, unha ilustración das cantigas de Santa María. De quen son as cantigas de Santa María? De Afonso X, que é o único rei de España que levou o título de sabio, por algo sería. E leva, feita en galego, esta imaxe leva no libro e pode ser representativa de como se facía o libro na Idade Media. Tedes na imaxe da esquerda o rei, a súa coroa, a súa pluma, normalmente eran plumas de ganso ou de ocas que se utilizaban para escribir, o seu pergameo, e empezaba aí a redactar as cantigas e o que eles crearan. Na segunda están os amanuenses ou copistas, porque o rei podía estar escribindo ou dictando. Entón, el dictaba, entón había os copistas e amanuenses que copiaban, etc. E os terceiros son os músicos, que son os que poñen a decoración musical, os que lle poñen a música, os textos das cantigas de Santa María. Nestas tres imaxes, ou tres xanelas, tamén podemos quitar tres ideas. A primeira, que o libro na Idade Media é un traballo colectivo. Hoxe nos podemos poñernos diante dun ordenador, escribimos un texto, mandamos unha editorial por email, na editorial hai un editor que valora se ten suficiente calidade, publican ou non o publican. Acabou o conto. Aquí, escribir un libro levaba, para empezar, bastantes anos, porque é un traballo artesanal. E un traballo que participan fundamentalmente os copistas e amanuenses. Cada un deles escribindo, etc. De feito, os cancioneiros que temos hoxe en día, que se recollen as cantigas medievais, están escritas por diferentes mans. Non solamente un autor que escribiu o cancioneiro, sino que son distintos os que van escribindo, copiando, etc. Logo cosen e montan o libro. O segundo idea é o concepto de autoría.
quere dicir autor ou autora na Idade Media? É algo bastante distinto ao que podemos entender ou comprender hoxe en día. Por qué? Porque na Idade Media non se valora a creación literaria en canto, digamos, produto intelectual. Hoxe valoramos unha novela ou unha poesía polo contido, non? Polo drama que está contando, pola trama que se está relatando, pola capacidade das metáforas, da temática dun poema, etc. Na Idade Media acollese un tema que normalmente son 5 ou 6 os que hai na Idade Media. En Galicia, fundamentalmente son, por exemplo, a temática en prosa medieval, como vemos. Temática do ciclo artúrico, as lendas do rei Artúr, do ciclo troiano. Entón non importa tanto que o autor escriba e cree, sino que ese tema que xa existe, que o escriba con calidade literaria. Non sei se me explico moi ben. Non me importa tanto que de uns ou poucos haya unha obra e unha trama buena, literaria, sino que teñamos a capacidade e a destreza literaria de escribir ben. Vale? E o terceiro dos exemplos que podemos tirar aquí é, como vos decía, o traballo artesanal. O que vedes aí é un traballo minucioso, de moito tempo, de moita paciencia. Estes debuxos son feitos todos a mano, que facer as cores, pintalas, colorear todo, etc. Son traballos que levan anos, vale? Por lo tanto, na Idade Media temos, digamos, un repertorio de libros moi limitado, prácticamente escasísimo, o que chegou en esos días do que se podía ver. Para facer copias disto tardaban outros tantísimos anos. Por iso é tan importante, despois explicaremos o invento da imprenta. Nesta época, na literatura medieval, destacan os 3 trovadores da ría de Vigo, que xa sabedes cales son, verdade? Martín Codax. Na primeira conferencia pusemos a música dun dos poemas, o único poema, Mendriño, e o terceiro era un de Cangas, Xoán de Cangas. Os 3 trovadores, estes 3 levaron un día das letras galegas, allá nos así de letras galegas. Bueno, a noso que nos interesa Martín Codax, porque é o máis relevante para a historia da literatura, por eso que estades vindo aí. Este é o pergamiño Vindel, o pergameo Vindel. Vedes que ten anotación musical. Isto é o que fai o texto excepcional dentro da lírica medieval. Porque a maioría das cantigas que temos, medievais, que se conservan a día de hoxe, prácticamente ninguna ten anotación musical. Non sabemos como soa a música na Idade Media. As cantigas de Martín Codax sí que sabemos como soa. Podemos escutar. De feito, imos escutar a música que hai, cantos hai 800 anos escuitaba en Galicia. Vedes tamén que o pergamiño ten as letras capitulares, grandes, dibuixadas, a letra ben feita, todo ben disposto, etc. Os seus debuxos, como insisto, todo un traballo manual. A historia do pergamiño Vindel é curiosa, porque se descubre a inicios do século XX, o pergamiño facía, digamos, de forro dun libro. O pergamiño estaba por dentro, había un libro, creo que era de Cicerón, e facía de forro. Entón un libreiro comprou o libro e revisando ou lendo, a saber que estaba facendo, retirou o forro e descubriu que estaban as cantigas. Bueno, despois isto foi unha xoia que se foi vendendo de subasta en subasta, pumba, ata que chegou a Estados Unidos e este patrimonio que temos da cultura galega está no Museo de Nova York. Unha persona ao seu día que puso aí os cartos, morreu, perdeu ao museo e aí quedou. Ten ese valor, ten un valor incalculable dentro xa de todo o que é a literatura universal. Imos escoitar, por tanto, a máis coñecida das cantigas, o do Mar de Vigo, moi representativas, cantigas tamén, os recursos literarios, e, como digo, é a música que se escoitaba en Galicia hai 800 anos. É igual, é a mesma música. Imos ver.
pero era o que, digamos, pegaba na época. Estes, por certo, tanto as cantigas como a prosa que se fai na Idade Media, esquecime antes de comentarlo, os textos literarios fanse porque hai alguén que os reclama. Non é que exista o autor que tenga vontade de escribir. Normalmente, por ser un traballo moi costoso, de moitos anos, que leva tempo, por tanto, tens que ter a xente, digamos, co teu cuidado, pagadas. Quen reclamaba os libros eran os poderosos, fundamentalmente a Igrexa e a monarquía. Por iso todo o que existe de época medieval fundamentalmente está relacionado o ben coa Igrexa ou ben coa monarquía. Chegamos a 1450, alrededor de 1450, e aparece esta máquina que a imprenta e revoluciona o mundo da cultura a nivel mundial. Despois imos ver un pequeno vídeo que destaca as características deste invento e a trascendencia que ten. A imprenta o que fixo foi acelerar o traballo e a produción dun libro. O que antes se facía a man, agora se pode facer nunha prensa. O que antes tiña que facerse moitas copias a man, agora se as faz seguidas. Imprime, sacas, e podes elaborar libros densos e podes facer copias dos libros en poucos días, en poucas semanas. Antes levaría bastantes anos. Sí que me interesa, normalmente cando se fala do mundo dos libros e do mundo das editoriais, nós temos unha visión moi, digamos, europea, non? Toda a cultura xira alrededor de Europa. Europa é o berce da civilización, e Europa é o vello continente, nace todo aquí o mundo, nace gracias a Europa. E hai que ter un pouco a mira máis ampla. A nos, moitas veces, dísenos que o primeiro libro que se imprime, o primeiro libro como tal, impreso, é a Biblia que imprime a imprenta de Gutenberg. Na realidade, na historia universal, como sabedes, existían máis culturas, por certo, moitas veces máis avanzadas que as culturas europeas no resto do planeta. En Oriente Medio, en Oriente Lonsano, en China, en Xapón, en América, etc. Había outras civilizacións, había outras formas de expresar a cultura. Pois ben, o primeiro libro, como tal, a primeira produción impresa dun libro sucedeu 600 anos antes do invento de Gutenberg e pasou na China. Exactamente, o libro, que parece a data, é 11 de maio do ano 868. O libro titúlase A Sutra do Diamante e é un libro que pretende favorecer a perfección da sabiduría. Este é o primeiro libro que se imprime na historia, de acordo? Hai que, a veces, temos esa visión. Bueno, que no resto do mundo había outras civilizacións bastante máis avanzadas, no seu día que as europeas. Pero non empregaron a técnica de imprenta, empregaron unha técnica que se chama xilografía. Coñecedes a xilografía? Non sabedes moi ben de que va. O tema sería unha tábua de madeira, vos pasades un texto ao traballador e vai tallando na madeira. Claro, moi lento, moita paciencia, moita boa má, moita destreza, pero que permitía que unha vez que tú tiñas a tábua escrita, o texto, puñalo enriba dun pergamiño, pasabas tinta, levantabas, pasabas tinta. Iso facíase tamén en Europa, non? Sí, pero despois nos chinos. Claro, despois, hoxe en día hai xente que fai xilografía con un método artesanal tamén, para a produción non solamente de libros, tamén camisetas, agora fan estas técnicas. Pero o invento ven da China. Collían, facíano, e entón favorecía, efectivamente, que fose máis rápido. Non tan rápido como a imprenta. Por que non tan rápido como a imprenta? Por dúas razóns. Primeiro, porque a madeira, o seu uso, a tinta, machacar aí para que quede ben traballado, ao final a madeira ten un desgaste, rómpese, etc. Vos tamén imaginade que estades aí tallando a madeira, chegados ao final, e resulta que, pumba, que vos confundides, retira a madeira e volve a empezar. Bueno, era un traballo, en cada página, a súa tábua. Bueno, un chollo de nariz, non? Que fai Gutenberg? Gutenberg o que inventa é o que se chama o tipo movible. O que fai é tallar en moldes as letras, pero non o texto, colle a letra. Entón talla un A, unha minúscula, unha mayúscula, un B, minúscula, mayúscula, e así todo abecedario, os números, etc. Ese molde mete aí ferro, funde ferro, e logo ten cada letra a su ferro. Colle unha ringleira, ímolo ver agora nun vídeo, máis ou menos, colle unha ringleira e vai elaborando as frases. Colocas un papel, metes aí, non se mira moi ben, onde está a plancha aquí arriba, pois aquí abaixo onde están colocadas as ringleiras, vais ao texto, mete, empurra, bumba, e sai. Como é ferro,
de maior durabilidade que a madeira. E a posibilidade de ir colocando as letras favorece a que teñas maior, digamos, facilidade de producir libros. De feito, no século XIX, XVIII, había un traballo que se chamaba os caixistas, vale? Dentro das imprentas. Os caixistas eran os que se encargaban, despois imos ver nun vídeo de compañero, que xa vos lo pusera anteriormente, van colocando as letras. Pasaba o texto, entón collía o tipo, tiña aí as letras, e mira, iba colocando. O traballo coa destreza que tiñan ese oficio. Imos ver un pequeno vídeo en que nos explica a trascendencia do invento de... En 1450, un invento cambió el mundo. El método de impresión del alemán Johannes Gutenberg posibilitó que los libros se fabricaran en un número muy elevado y a un precio relativamente asequible. Sentó así las bases técnicas para los cambios intelectuales, políticos y religiosos de los siglos posteriores. Vedes ali o impresor, que ten unha especie como de ringleira, aí onde está colocando cada unha das letras. Unha vez que teña esa ringleira, coloca, colle outra ringleira, elabora o texto e volve a soltala e así van colocando unha ata elaborar o texto, e baixan a prensa e pumba. E así como se adiantou bastante a técnica de impresión. Ben, entón chegamos a Vigo, a imprenta 1450, máis ou menos. O primeiro libro en Europa, Gutenberg, a Biblia, 1400, alrededor de 1450, en Alemania. En Vigo, a primeira imprenta que se saiba na historia de Vigo chega en 1821. O sea, chove bastante polo camiño. Quere dicir que en Galicia non había máis imprentas? Non. En Galicia xa había imprentas a finais do século XV. Galicia, ainda que este na extrema da península, e podemos pensar que aquí as cousas chegan moi tarde, e que se non chega o AVE non chegamos á cultura europea, e se non chega internet estamos fora do mundo, pois non. Naquel momento, digamos, dentro do que cabe, Galicia xa posuía imprenta ao tempo que posuían outros países de Europa. Estamos, digamos, en conexión constante co que se produce en Europa. Onde se sitúan as imprentas? Nos poderes. De novo, a Igrexa e os poderes administrativos. En Galicia, pues, fundamentalmente Santiago de Compostela e A Coruña. Van ser os grandes centros de impresión e de tradición editora. A Vigo chega no ano 1821, por este motivo. Porque Vigo era a provincia en 1821. Tedes aí o escudo, provincia de Vigo, goberno político da provincia de Vigo. Estaba situada, non sei se vos dades conta desta rúa, Rúa Real. Ahora hai un edificio que acaban de rehabilitar e quedou bastante ben. Edificio que creo que chaman Casa dos Araúxo. Aí hai un escudo e hai unha placa de baixo que nos explica que aí estaba situado a sede do goberno provincial da provincia de Vigo. Como éramos provincia, como había un órgano provincial, como había un poder político, os gobernantes reclaman unha imprenta e un editor. Entón ven un home que se chama Pascual Arza, dende a Coruña, por certo, e ven para Vigo a colocar a primeira imprenta da nosa cidade. Por que Vigo é provincia? Tamén é importante que se saiba. Témolo falado, creo que en outras conferencias, da importancia da loita contra os franceses, o carácter liberal e progresista da cidade, etc. No ano 1820 hai unha revolución en España, un levantamento, como lle chamaban, que coloca no poder os progresistas. Vigo, como unha cidade progresista, apoia desde o principio ese levantamento e, digamos, unha maneira de agradecerlo, o goberno dicta que Vigo sexa provincia. É dicir, cando estudemos a cultura e a literatura temos que situarnos no seu contexto histórico, no seu contexto político, económico, religioso, estético. Porque se non fose por iso, se non fose porque Vigo fose unha cidade progresista que estivese ao lado da revolta do ano 1820, non sería proclamada a provincia de Vigo, por tanto, non habría necesidade de ter imprenta. A imprenta o que imprime do novo goberno provincial é o boletín provincial, que daquela se chamaba Semanario Patriótico de Vigo, o primeiro periódico de historia de Vigo. Aquí vedes un exemplo do que serían os primeiros libros impresos na cidade. Aí abaixo con imprenta Pascual Arza, año de 1823. Os primeiros poemas tamén os publica Arza, son poemas de exaltación da loita contra os absolutistas, bueno, cosas da época. Aí queda a primeira imprenta relacionada coa provincia de Vigo. Cando a provincia desaparece, aí con o ano 25, realmente o ano 23, perden os progresistas no poder en España, volven os absolutistas, digamos os conservadores,
Entón, os conservadores, como vivo unha cidade progresista, pum, fora, quítanlle a provincia. Cando volvemos ter imprenta? Pois cando Vigo volve ser provincia. En que ano? 1840. Os progresistas volven ao poder. Volven ao poder, agradecen a Vigo o seu traballo e proclaman a provincia. E chega Higuereta, Sebastián Higuereta, tamén ven da Coruña. Instala aquí a súa imprenta. A segunda imprenta na historia de Vigo. Pero aquí, claro, montase un follón bastante grande entre Pontevedra e Vigo. De feito, os de Vigo, os de Pontevedra non queren entrar na provincia de Vigo, entón reclaman, bueno, dicen que eles van ao seu aire, e entón os de Vigo van a liga armados a conquistar. Bueno, monta un follón tremendo, que ao final o goberno ten que intervir e decide, finalmente, darlle a provincia a Pontevedra. Unha serie de cuestións políticas que hai no momento, para non viñer a conta. A imprenta de Higuereta dependía fundamentalmente do poder provincial. Tes unha provincia, tes, digamos, un financiamento, publicas un boletín provincial da provincia. Cando deixas de ser provincia, xa non tes ese poder, xa non tes ese financiamento, que pasa coa imprenta? Pois a imprenta de Higuereta aguanta, creo que aguanta 2 anos máis e desaparece outra vez. É dicir, o mundo das imprentas nesta época está moi relacionada co mundo do poder, o ben político, religioso, etc. Depende fundamentalmente disso. Cal sería, entón, a primeira imprenta que teña certa estabilidade na cidade? A de Ángel de Lema. Non sei se vos dades conta desa casa. Sí? Casco Vello de Vigo. Sí, na Rúa Oliva, cruce con... Por aí abaixo é a Porta da Gamboa. Agora creo que é un restaurante. Non estou moi seguro desta casa. Bueno, aquí nesta esquina estaba no seu día a imprenta de Ángel de Lema. Debeu instalar alrededor do ano 1847-1848. É a primeira imprenta dun impresor vigués, Ángel de Lema, nacido en Vigo en 1820. É a primeira imprenta que non depende dun poder político. É a primeira imprenta que vai ter unha estabilidade dende 1847-48 ata hoxe en día, cos seus respectivos herdeiros, etc., pero chega ata os nosos días. Ángel de Lema pasa a historia na nosa cidade por imprimir algo. Non, é o seguinte. Ángel de Lema publica algo que seguramente ledes unha vez a semana, todos os días, unha vez ao mes. Pois Faro de Vigo imprime Ángel de Lema. Por eso pasa a historia. Por qué? Cando colledes un exemplar de Faro de Vigo, vedes aí arriba Faro de Vigo e unhas letras aí pequeniñas en azul. Aí pon Diario Decano de la Prensa Nacional. Quere dicir que de todos os periódicos que se publican hoxe en día en España, o máis antigo dos que se seguen publicando é Faro de Vigo. Comezou a publicarse no ano 1853. Antes de Faro, houve outros xornais en España, bastante máis antigos, hai xornais do ano 1700, había xornais en Barcelona e en Madrid. Pero eses xornais foron morrendo polo camiño. O único que mantivo, digamos, a súa vida ata os nosos días é Faro de Vigo. Por iso é o diario decano da prensa estatal, nacional. Moitas veces confúndese e crese que Ángel de Lema é o director de Faro de Vigo. Non o é. Ángel de Lema imprime Faro de Vigo. Quien o funda son dous curmáns, dous primos. Un deles é José Carvajal Pereira, un abogado de Vigo, e outro é este señor que tedes aquí, José María Posada Pereira. José María Posada é da xeración dos provincialistas que xa faláramos, non sei se vos acordades, de 1846, os mártires de Carral, toda esta batalla. José María Posada pertence a esa xeración. José María Posada é o primeiro en facer unha recensión da obra Cantares Gallegos, as páxinas de Faro de Vigo. Foi un autor que escribiu poemas en lingua galega. Era un provincialista, para entendermos en termos de hoxe, un nacionalista. Director de Faro de Vigo. Faro de Vigo era un xornal de tendencia conservadora. Entonces, os progresistas tiñan que fundar o seu propio xornal, que fundan e imprime Juan Compañero. Tamén falamos da oliva e el viño. Antes dixo alguén por aí detrás, porque Cantares Gallegos, pues, Juan Compañero é quen imprime Cantares Gallegos no ano 1863. A imprenta de Juan Compañero instalase en Vigo en 1855, uns anos despois, por tanto, casi 10 anos despois da de Ángel de Lema. Instálase, como vos digo, para facer fronte a Faro de Vigo. Instálana para publicar un periódico, que é La Oliva. La Oliva, periódico dos progresistas, Faro de Vigo, periódico dos conservadores. Entón, aí, nesa pugna, que se chama a opinión pública,
é a explicación de por que de repente Vigo non ten imprentas e ten dúas. E son dúas que pasarán a historia da cultura galega. Unha, publicar o xornal máis antigo, non solamente de Galicia, sino de todo o Estado español, e Juan Compañel por publicar Cantares Gallegos, que, como sabedes, é a obra con el do Rexurdimento. Creo que xa falamos de Juan Compañel, da súa familia provincialista, do seu traballo, etc. Non vou dar moito máis. Tamén falamos de Cantares Gallegos, da importancia da Rosalía de Castro, da relevancia que ten no Rexurdimento, pola súa temática, pola súa calidade literaria, polos seus valores, etc. E de repente Vigo, que non ten tradición literaria, que non ten tradición de editores, que non ten tradición de impresores, metade do século XIX, temos o xornal Faro de Vigo, temos o xornal La Oliva en Miño, sacamos Cantares Gallegos, estaba previsto sacar un libro de poemas de Eduardo Pondal, etc. Como se explica isto? Volvemos un pouco ao que dicía ao principio. Temos a visión de Vigo, cidade industrial, bueno, tamén cidade cultural. Eu creo que é bo que se faga unha reclamación, unha reivindicación de que Vigo podemos estar orgullosos do carácter obreiro, pero tamén hai un carácter cultural. E na metade do século XIX, sin ter tradición literaria, xa estamos situados nas páxinas de ouro da historia de Galicia. Eu creo que é bo que se reivindique. Ahora vou poñer un vídeo que creo que xa o miramos alguna vez sobre como era a imprenta de Juan Compañel. A imprenta de Juan Compañel era unha das máis importantes de Vigo. Alí editábase o xornal La Oliva, un periódico de ideais liberais e regionalistas. Pero no ano 1863 a imprenta traballaba na edición dun libro do que ninguén daquela imaginaba a trascendencia que ia ter. Era un libro de poemas, escrito en galego e por unha muller. Esas dúas últimas características dotaban de excepcionalidade este traballo. Nesta placa da Rúa Real de Vigo, lembrase que aquí estaban situados os antigos obradoiros tipográficos de Xoán Compañel, e que de aquí, no 1863, saía o primeiro libro contemporáneo escrito por completo en galego. A primeira edición de Cantares Galegos, esta que teño na man, tivo unha repercusión e un éxito significativo, porque daquela eran os éxitos literarios. Pero, como foi posible este fito que trouxe un renacer literario para o noso idioma? Ya tínhamos visto este vídeo, xa tínhamos explicado a súa importancia. No seguinte día que nos iremos, imos falar máis sobre Cantares Gallegos, así que tampouco me vou entreter moito máis. No vídeo, ao principio de todo, miraste salir un home coa súa caixa colocando as pezas, que como funcionaba a imprenta. Esos son os caixistas, os que van colocando as letras e van traballando. Vale? A imprenta de Juan Compañel pecha no ano 1873. Fúndase en Vigo no ano 55 e pechase no ano 73. A razón pola que se pecha é porque Juan Compañel accede un cargo político na Primeira República. Era delegado do Ministerio de Fomento, porque o ministro era o seu cuñado, parece moi de época actual, pero era o seu cuñado Eduardo Chao. Colocado de delegado do Ministerio de Fomento en Ourense. Retírase, a experiencia da Primeira República, al menos dun ano, desaparece, e Juan Compañel, por republicano, digamos que non está moi claro, pero todo parece indicar que colle camiño do exilio, e, bueno, eu voume a forrar os problemas que poden vir agora, e marchas a Cuba. Entón, de repente, a imprenta de Juan Compañel cae. Quen fai fronte a imprenta, quen a compra, quen segue a tradición do xornal, este home, Miguel Fernández Dios. Vale? Este vai ser o impresor, distintas obras, etc., pero deste periódico, La Concordia. La Concordia é herdeiro de La Oliva e El Miño. A mesma tendencia, a mesma liña editorial, provincialista, progresista, que se funda con estes xornais, La Oliva e El Miño, vai a continuar La Concordia. Cando no ano 73 se deixe de publicar La Oliva e El Miño, nese mesmo ano aparece La Concordia. O mesmo deseño, as mesmas liñas editoriais, etc. Pero La Concordia ten outra excepcionalidade dentro da historia de Galicia. É o primeiro diario. É dicir, é a primeira vez que un periódico se publica todos os días. Antes publicábase, por exemplo, se non me acordo mal, La Oliva publicábase mércores e sábados. Faro de Vigo, xoves e venres, ou xoves e domingos, ou xoves e luns. Non había un xornal diario. O primeiro na historia de Galicia é este, La Concordia, publicase en Vigo. Pero aparte diso, publica a primeira colectánea dos libros de Francisco Añón. Estes años, xa, soos. Digamos, chamados precursores a Rosalía de Castro.
un home con calidade literaria con respecto aos que había no seu momento. Este primeiro libro que hai de colección de poemas, Añón publicado normalmente en revistas ou en periódicos. A primeira vez que se colle todo nun libro é na imprenta de Miguel Fernández Dios. Aí ledes Biblioteca de la Concordia, Vigo, 1878, imprenta Miguel Fernández Dios, para a Constitución de los Seis. Añón ten unha anécdota moi simpática. Simpática para él non debe ser, pero vista do tempo ten a súa que. Soa vos os Xogos Florais, 1861. Os Xogos Florais fan referencia aos xogos que se facían nas cortes occitanas, os cataláns recuperan os Xogos Florais no ano 59 e todos os galegos copian os cataláns e no ano 61 convocan os Xogos Florais da Coruña. Unha das categorías dos premios era un poema en lingua galega. Os cataláns, por exemplo, no ano 59 era todo en catalán. Nos imos pouco a pouco, cada un coa súa historia. Preséntase Francisco Añón e o seu texto, digamos, é o mellor valorado polo xurado, etc. Pero alguén do xurado decátase que a música dos versos, cando empezan a ler o poema, ten unha musicalidade, ten unha canción. E a canción é o himno da República. Entón o xurado, como non era o momento da República ni de republicanos, decide que é o mellor texto, pero o premio non o leva. Entón danlle unha césit, unha especie de mención especial. O primeiro premio queda deserto. Era para Añón, pero o republicano, digámoslo así, non lo acaban de construir. Añón, efectivamente, republicano, progresista, revolucionario, tristemente morreu só, pobre, e foi enterrado nunha fosa común. Non sabemos, non hai restos dele, non hai tumbas, non hai nada. A vida dos escritores e de cada un. A Concordia desaparece no ano 1923, 23-24. A súa continuación, o pueblo gallego. Os que eran donos da imprenta de la Concordia, os que traballaban na Concordia, os que publicaban a liña editorial de la Concordia, de repente pasan todos al pueblo gallego. El pueblo gallego foi un dos xornais máis importantes, fundamentalmente na época de Primo de Rivera, pero sobre todo na Segunda República Española. Aquí colabora Castelao, colabora Vicente Risco, colabora Otero Pedrallo, Cabanillas, Manuel Antonio, todos os escritores que tedes que ver, todos os pintores, Colmeiro, Cebreiro, Castelao, caricaturista, etc. Todos participan en el pueblo gallego. Foi un xornal moi importante para toda Galicia e foi un dos xornais que fixo maior causa polo Estatuto de Galicia. Aquí vedes o número del pueblo gallego o día da votación a favor do Estatuto o 28 de xuño de 1936. El pueblo gallego, como sabedes, no 18 de xullo de 36, golpe de Estado, o levantamento de Franco, as oficinas del pueblo gallego, que están situadas onde está hoxe como se chama, a sede dos arquitectos de Vigo, na Porta do Sol, moi difícil para hacer unha especie de nave espacial, que se chama ahora Praza do Pobo Galego, en referencia a que ali estaba a editorial, a imprenta deste xornal. No 36 foi asaltado e queimado todo. El pueblo gallego continuou despois do ano 36, pero xa como un periódico afín ao franquismo. Despois desaparecería nos anos 70, porque xa non daba de sí o xornal, o propio réxime franquista non podía sostelo económicamente e cae. Unha historia tamén, de certa maneira, tráxica, toda unha tradición progresista, provincialista, e no ano 36 queimada, fusilados os seus redactores, os seus editores, exiliados, e despois en a corriba poñen o xornal e utilízano para favorecer a régimen. Bueno, na imprenta del pueblo gallego saiu un libro importante que seguro que tedes que estudiar, Los archivos do Trasno, de Rafael Dieste. Xa estudiaredes, veredelo, ten a súa importancia como libro de relatos. Non vou entender tampouco moito máis, non sei un pouco popular de tempo. Chegamos a Guerra Civil, a dictadura, etc. Todo o que se xa alrededor do galego, todo tal, todo perseguido. E entón aparece a editorial Galaxia. Esta é a foto da fundación da editorial Galaxia. O 25 de xullo do ano 1950 de Santiago de Compostela. Que representa a editorial Galaxia? Nace porque hai un fracaso de, digamos, de acción política. Cando os galeguistas que sobreviven á guerra deciden reorganizar o Partido Galeguista, levan a cabo unha serie de accións políticas ata que o seu líder, naquele momento, Ramón Piñeiro, é detido e, polo tanto, hai un momento en que a xente empeza a pensar, bueno, aquí non hai sitio para facer política. Como podemos axudar a cultura galega, a lingua galega, a literatura? E montan unha editorial. Todos os que están aí, ou prácticamente todos, están relacionados
polo Partido Galeguista. Gómez Román, que é un importante arquitecto de Vigo, era secretario xeral do Partido Galeguista. Otero Pedrallo fora diputado do Partido Galeguista. Fernández del Riego, Semilla Couto, todos os que están aí. O pai de Beiras, o Beiras actual, é un dos que está por aí, era tamén membro do Partido Galeguista. Decide que non hai espacio para acción política, entón vamos a facer acción cultural, e fundan Editorial Galaxia, 1950. Co paso do tempo podese dicir que canto menos na acción cultural foi un éxito. Pero como se recibe nun escenario de franquismo, de censura, de represión, de mortes, como se recibe unha editorial que publica libros só en galego? Isto vai non contar agora nun vídeo Francisco Fernández del Riego, que foi un dos primeiros directores e fundadores da Editorial Galaxia, hai 4 ou 5 anos que morre, non hai máis. Era un destacado tamén membro do Partido Galeguista, das súas mocidades, etc. Pero vamos a explicar como se recibían os libros en galego no ano 1950 en Vigo. Publicacións periódicas non permitían que se escribise en galego nada máis que unha parte pequena, que se xa falo xa dos anos 50. E ademais que había hostilidade, indiferencia e hostilidade. Hai un feito curioso, cando nós constituímos en Galaxia, escribíamos os propios libros, facíamos os paquetes, levábamos os correos. E houve un tempo en que tentamos que tuvese maior difusión e fomos visitar as librerías de Vigo concretamente. Dúas delas aceptaron os libros que puxeron na trastenda e as outras negáronse en conta de admitir libros en galego. Más ou menos entendestes o que é iso, non? Efectivamente, unha das librerías, por exemplo, das primeiras en ter libros en galego, incluso en manexar libros prohibidos polo réxime, foi Librouro, que ainda existe. Está nunha das que corta a Rúa do Príncipe. Esa foi unhas librerías en que, por exemplo, libros prohibidos de Castelao, libros políticos, etc., na trastenda, digamos, de maneira clandestina, vendíanse ou difundíanse ese tipo de libros. No mesmo ano, de 1950, en Vigo fundase Editorial Monterrey, que fai referencia a unha das primeiras imprentas que houbera en Galicia, que estaba situada en Monterrey. Fundada por Luis Viñas Cortegoso e por Xosé María Álvarez Blázquez. Hai tamén 3-4 anos dedicaron o Día das Letras Galegas, foi cronista oficial de Vigo, etc. A Editorial Monterrey ten a súa importancia porque publica este libro, Nasce un árbore. Que importancia ten? Non sei se chegastes a este punto nas clases de literatura, sobre todo do segundo bacharelato, chegastes a nova narrativa galega? Sí? Vale. Pois este é o libro que funda a nova narrativa galega. Vale. Cando vos explique polo miúdo, agora non vou nada moito máis, a importancia da nova narrativa galega, o que significa, os seus escritores, o grupo que se forma. O primeiro libro é Nasce un árbore, escrito por Gonzalo Rodríguez Mourullo. Ten tamén a súa historia. Mourullo vai presentar este libro a Editorial Galaxia, pero digamos que o estilo que presenta, que estaba conectado coas vanguardas europeas, a liña dos xefes de Galaxia non lle gusta. Nos non publicamos este tipo de obras. De repente es que non había máis editoriais en Galicia que Editorial Galaxia. Por sorte aparece Monterrey, e Monterrey acepta a obra, publica Nasce un árbore e, digamos, fundase de maneira simbólica a nova narrativa galega. De novo, para que les conta que todo isto está relacionado con Vigo. Editorial Galaxia fundase en Santiago de Compostela, pero onde está a súa sede, a súa imprenta, a súa editorial en Vigo. Editorial Monterrey fundase en Vigo por Xosé María Álvarez Blázquez, cronista oficial de Vigo, etc. Continuamos. Cando pecha Monterrey, aparece Edicións Castrelos, que fundan os irmáns Álvarez Blázquez, Xosé María, Emilio e Darío. Edicións Castrelos, calle General Aranda, supoño que non vos soará, as dúas da época do franquismo, José Pimargán. Edicións Castrelos tamén foi moi importante na historia do libro galego por a publicación deste libro, que era, chamase Colección O Moucho. Eran uns libros moi pequeniños, a metade desto. Era a metade desta libreta, libros pequenos, libros de peto que se chama, delgadiños, de 30 a 40 páxinas, que fundamentalmente facían reedicións de libros de clásicos galegos. O primeiro deles, o Catecismo do Labrego,
Marcos da Portela, que Valentina Amas Carvajal. A colección Omocho conseguiu colocar un libro por cada 2 galegos en toda Galicia. Dice, acadou unhas cifras de venda descoñecidas na historia da literatura galega. Era un libro moi barato, un libro moi fácil de ler, un libro que podías levar a calquera sitio e de repente tivo un éxito descoñecido. E vendeuse, vos digo, imaginadvos, hai 2 millóns de persoas en Galicia, pois 1 millón tiñan polo menos un exemplar da colección Omocho. Esta edición Estrelos dos Álvarez Lázquez. Merlín e familia, soado, non? De Álvaro Cunqueiro. Foi impreso, se non me acordo mal, publicouse no 1955, Editorial Galaxia, nos talleres de Faro de Vigo. Xa estudiaredes tamén por que é tan importante a obra de Cunqueiro, por que é tan importante Merlín e familia, etc. Cunqueiro, o estudiaredes tamén, é un dos autores máis prestixiosos pola súa calidade literaria. Moitos dos seus libros están traducidos a varios idiomas, algúns incluídos como árabe. Estudiaderes, o libro se chama Se veía o Simbad volvese ás illas, que hai unha película sobre ese libro. Ese libro está traducido ao árabe. Bueno, vimos explicar agora a Cunqueiro falar un pouco sobre o Merlín e familia. ¿De cuál de esa galería tan rica, tan amigarrada de personajes a los que ha hecho nacer o renacer, según parece de una manera explícita en algunos casos, Álvaro Cunqueiro, es quizá el que le resulta más claro? ¿Se siente más cerca que de Merlín, por ejemplo, sí, Manto Fantini? De Merlín desde luego. Es decir, en Merlín está toda una galería de personajes, una colección de temas, nacidos todos ellos o arrancados de la tradición fantástica oral de mi país gallego. Galicia es un país de tradición oral. Cunqueiro vivía na rúa Marqués de Barralares. Coñecedes a este escritor? Ainda vive na rúa Camões. Bueno, é un dos escritores e dos intelectuales de Galicia vivos máis polémicos. Ferrín. Vale. Sabes que foi presidente da Academia Galega, un tipo que estuvo en prisión, que fundou partidos clandestinos na dictadura, comunista, independentista, pero que o que nos interesa que é un dos grandes escritores vivos da literatura galega. Este home que vedes aquí, dende hai, non sei se xa 10, 11 anos, é candidato a Premio Nobel por Galicia, por a literatura galega. Todos os anos propóñeno a Academia dos premios Nobel, a Ferrín en representación da literatura galega. A primeira vez que houve os premios da cultura galega, o primeiro en levar na sección de literatura foi Ferrín. Ferrín é un personaxe ou un home que xa está metido na historia, está vivo, pero xa pertence á historia, un personaxe polémico, pero que a súa obra é dunha calidade excepcional. El publica un libro que tedes que estudiar, que se titula Con pólvora e magnolias. Este libro publica no ano 1976, esta é unha edición moderna, e publica ese grupo que víamos antes, o grupo Rompente. Soavos os Resentidos, o grupo de música Resentidos. Soavos Antón Reixa. Sí, soavos a canción Fai un sol de carallo. Fai un sol do carallo é unha canción dos Resentidos. E o seu componente e o seu cantante era Antón Reixa. E Antón Reixa era o alma mater do grupo Rompente. Éramos estudantes, rapaces como a vos, de 17, 18 anos do Instituto Santeirén, eran alumnos de Ferrín, e fundan un grupo que se chama Grupo Rompente. A que se dedicaba? A facer performance, a facer, digamos, actos teatrais en medio da rúa, provocando. Tedes que imaginar unha época de franquismo, tardo franquismo, con morte de Franco en riba, e estes homens o que se dedican é a facer un tipo de poesía que, digamos, cando a xente escoita pode dicir, pues, somos maleducados, ou somos violentos, ou somos, ou falan de sexo, ou falan de drogas, ou falan de alcohol. O que queren é provocar a xente, que se rompa, digamos, esa oscuridade do franquismo e que de repente se poida falar e que se poida discutir, que se poida cantar do que lles dé a gana. Estes rapaces publican Con pólvora e magnolias.
son uns rapaces, 17 e 18 anos. E publican un libro, que non debe ter, non sei se son 100 ou 150 exemplares, nunha edición en papel estraza, manual, artesanal, e publican este libro a Ferrín, que é o seu profesor, e de repente este libro, co paso do tempo, marca unha ruptura dentro da historia da poesía galega. Había, antes de Ferrín, o que dominaba era o estilo de Celso Emilio Ferreiro, non a noite de Pedro, verdade? Digamos, é o que se chama o socialrealismo. A poesía que hai que facer é política, digamos así, dunha maneira moi directa, moi clara. O que di Ferrín é: eu vou facer política a través da poesía, pero a poesía e a literatura teñen un nivel intelectual, merecen unha calidade artística. É dicir, non vale escribir un lema en verso e iso é poesía. Ferrín o que reclama é dotar a literatura galega de reivindicacións políticas, sociais, intelectuais, o que se quea, pero con calidade literaria. E ese exemplo é o Pólvora e Memorias. Seguro que teredes que ver. Ora íamos a escutar da propia voz de Ferrín o inicio dun dos poemas máis coñecidos, Reclamo a liberdade para o meu povo. É o libro que pecha con Pólvora e Magnolias. Reclamo a liberdade para o meu povo. No vento de mazán que se desfraga nos cons e pergunto solar de Cabo Dome e punta do cabalo de fora, reclamo a liberdade para o meu povo. Nas vellas mans agrarias, nas noias amorosas dos estios, reclamo a liberdade para o meu povo. Nos sangues artesáns que teño ardendo en cada dedo meu, nos finos labradores que aparecen agora no papel, levando chapeos pardos, panos de seda e zocas remontadas, reclamo a liberdade para o meu povo. Nos crepúsculos de anís, nos que se eixe a familia naval de Manuel Antonio e Ponte Arca e de Couso, pequeninos lumes azuis e brancos de San Telmo, reclamo a liberdade para o meu povo. Na anguria da antena que se cerca, nos marcos, portas, fechos, nos durísimos e sen luz araños, non me torzo e reclamo liberdade para o meu povo. Ferrín, a maioría da súa obra está publicada nesta editorial, Edicións Xerais de Galicia, que son o que coñecedes. Bueno, a rúa non é moi fácil de detectar, non sei se sabedes se me queda bastante difícil. Bueno, está en Dr. Marañón, que está en López Mora, sabedes o edificio do que era Caixa Nova, o edificio de Cristaleiras, en López Mora. Sí? Esa foi escrita como farmacia. Sí. A farmacia está aquí abaixo, subes e aí está a Edición Xerais. Pois aí queda esta editorial, que é a segunda editorial máis importante de Galicia, xunto a Editorial Galaxia. A Editorial Galaxia está na Avenida de Madrid e a Edición Xerais está en Dr. Marañón. Estas dúas editoriais producen máis da metade dos libros en galego ao ano. E as dúas, como vos dixen ao principio de todo, en vivo. Fixemos todo un repaso de como foi evolucionando pouco a pouco as impresas, os editores, os libros, etc. Pero agora, para que vos percatedes, esta importancia, sitúase en Vigo as dúas editoriais máis importantes. Publica a obra de Ferrín, publica a obra de Suso de Toro e publica a obra deste escritor coñecédelo. O seu fillo, sobre todo o ámbito femenino, antes, agora xa deixo de facer serias. O seu fillo é Martiño Rivas. Sí, aí hubo unha especie de exclamación. Pois, o fillo Martiño Rivas, o seu pai Manuel Rivas. Manuel Rivas, hoxe en día, Manuel Rivas é o escritor máis traducido, un dos escritores con maior produción, publica casi libro por ano, etc. A súa obra foi traducida a moitos idiomas, tamén foi levado ao cine. Soa vos a lingua das bolboretas? Pois esa está. O lápis do carpinteiro, pois tamén é un libro de Manuel Rivas. Edicións Xerais, como vos digo, nace no ano, non sei se 82 ou 84, houbera unha polémica bastante gorda, porque a Editorial Galaxia pensaba que non había sitio para unha gran editorial en Galicia que fixera fronte. Unha cousa era a Editorial Monterrey, Edicións Castrelos, que publicaban cousas pequeniñas, populares, etc., reedicións,
pero o mercado do lector galego, do lector e lectora galega, non era tan amplo para que houvese sitio para dúas grandes editoriais. Entón, cando fundaron Xerais, parece con un mal rollo de tensións entre eles, e hoxe en día pues, están as dúas consolidadas dentro do que se pode chamarse consolidarse nos tempos que vivimos de crise. Pero, bueno, as dúas mantéñense a flote e siguen sendo as maiores editoriais de Galicia. Hai outra cantidade importante de editoriais pequenas que están aquí en Vigo. Moitas delas nestes anos foron desaparecendo. Xa non hai a subvención, non hai axudas, se sentan en mercalibros, etc. Pero, bueno, agora poño un vídeo moi breve que xa queda anticuado, porque agora os métodos de impresión son bastante máis modernos do que este vídeo explica. Pero a idea é un pouco o que conta este vídeo, como modificou todo o que é o mundo da impresión con aquel método rutinario e antigo na época medieval, traballar manualmente, etc. Ahora parece de esta manera. Con el procedimiento offset se cambió definitivamente la técnica de impresión de Gutenberg. Ahora se ponen en un plano el área de impresión y la de no impresión. Primero se transfiere con láser el área de impresión sobre una fina plancha de impresión. Después, la plancha se humedece con agua para que el área de no impresión no absorba la tinta. Y por último, se aplica la tinta grasa, que solo se fija en la superficie iluminada. En el procedimiento offset, la plancha no transfiere directamente la tinta al papel. La tinta se compensa después en un rodillo de goma. De ahí el nombre de offset en inglés, y de ahí pasa al papel. Así se puede imprimir de forma rápida e incluso en papeles de bajísima calidad. El procedimiento offset es el método de impresión más utilizado actualmente. A pesar de su posterior desarrollo, Johannes Gutenberg sentó con su imprenta las bases del mundo de la comunicación actual. Su invento se considera hoy uno de los más importantes de la humanidad.